Na moción que ven de presentar no rexistro, ICE Boiro recolle unha serie de demandas formuladas polos vendedores e usuarios do mercado municipal. Aquí resbala a xente, levou moitos golpes, reclamaron ao Concello e nunca fixeron nada. Tiñan os váteres mal, pero tiñan 4, agora resulta que viñeron a gastar 50 ou 60.000 euros e quedáronse coa mitad dos váteres. E entón estánse queixando que aquí hai xente que ten a enfermedade do Crohn e ten que ir moitas veces ao servicio e con 2 váteres, antes había 4, agora hai 2. Por outra parte hai unha protesta que máis abaixo hai uns váteres cerrados, que todos así maltratados, con trastos e toda esa cuestión, que están aí abaixo. Despois, eso tiñan que arreglalo. Solicitan ademais que se habilite unha sala de reunión na entreplanta e a presenza dun encargado que sirva de enlace entre os praceiros, os usuarios e o Concello. Tamén arriba hai unha entreplanta e están pedindo que se poña, que se adecue para ter as reunións aquí os dos mercados, para ter as reunións para organizarse. Outra cousa que pide esta xente, tamén unha persona que este aquí do Concello para atender ao público. Antes había, cando o mercado era pequeno, no antigo mercado había un encargado desde o día da inauguración, anos e anos. Dixeron isto e quitaron o encargado da plaza. O encargado da plaza ten moitas funcións, levar control, recoller reclamacións, axudar, comunicar, é o enlace entre os usuarios, tanto aquí vendedores como consumidores, é un enlace entre o Concello e para servir aos ciudadanos e ao mercado. Bueno, pois tampouco queren. Dende a formación independente piden ao Concello que teña en conta as reivindicacións aos praceiros que levan 7 anos demandando melloras.